Tras o parón durante varios días no Nadal, o roto Galboiro xa xa destra na cachada para os retos do 2021. Nestes momentos son oitavos na máxima competición do voleibol a nivel nacional e disputarán en febreiro a Copa do Rei. O club boirense do Rotogal xa se destra de novo pensando na competición da Superliga masculina. Os de Emilio Palacio tiveron varios días de descanso durante esta época de Nadal e agora xa traballan no seu vindeiro compromiso, será concretamente o sábado 9 de xaneiro ante o Almoradí, actualmente conxunto clasificado no último lugar da tabua. Cabe destacar que o Rotogal Boiro está a realizar unha óptima tempada na Superliga masculina, neste seu primeiro ano xa que nestes momentos son oitavos na clasificación e disputarán no vindeiro mes de febreiro a Copa do Reina Cachada. Un dos grandes retos para eles neste 2021 onde agardan poder estar acompañados no polideportivo por parte do seu público. Ainda así, non deben de escoidarse na competición ligueira, xa que tan só están tres puntos por riba dos postos de descenso.